Os restos óseos aparentemente humanos foron atopados entre a maleza por un veciño que paseaba cos seus cans nun pinar próximo ao Alto de Cabío. Ata o lugar desprazáronse efectivos da Policía Xudicial da Garda Civil de Noia, que se encargaron de retiralos e enviálos a analizar ao Instituto de Medicina Legal de Galicia, en Santiago. O informe do IMELGA determinará se realmente son humanos. Se o foran, abriríase unha investigación para tratar de identificar a súa pertenza. Todo apunta a que sí, dase a circunstancia de que na zona en 2008 desaparecera un octoxenario, do que nunca máis se soubo do seu paradoiro. Estos restos óseos atopáronse entre o Alto de Cabío e a praia de Niñeriños, restos óseos que se estima de que podan ser dunha persoa que desapareceu xa no 2008, creo que foi, nesa zona, unha persona maior que se buscou, pero, bueno, apareceu agora desta maneira. Dicir que os restos óseos foron recollidos pola Garda Civil e agora mesmo están analizando para saber o ADN confirmar que son desta persoa. Durante días, familiares, amigos e persoal de Protección Civil estiveran a buscalo pola zona, pero nunca foi localizado. Viñeron incluso dispositivo de outros sitios como cans e así, e non atoparon unha zona moi próxima á vivenda, pero atopouse agora.